Vilalba, son a secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego. Hoxe, ás 9:30 da mañá, comezábamos aquí unha xuntanza da Conselleira do Medio Rural. É a primeira xuntanza despois do mes de abril no que nos reciben a Conselleira, despois un pouco do cambio de titular da Consellería. Para nosotros é moi relevante porque hai uns problemas moi importantes que nos levamos xa meses trasladando do sector, do que non temos tampouco a resposta para, saber incluso cales son os criterios da Consellería para como vai traballar nestas cuestións. Por exemplo, a cuestión da ameaza con recollida da uva en Ribeira Sacra. Nos estamos moi preocupados porque hai distintas adegas que teñen a maior capacidade de recollida que están anunciando que non van recoller a uva este ano, que teñen moitos excedentes almacenados e que non van recoller a uva. Toda a cuestión, por exemplo, dos prezos. Pois neste momento na carne está aí unha folga convocada por parte dos produtores. No leite hai granxas que se lles ameazou con non recollerles o leite polo sistema que teñen, son granxas ao mellor un pouco antiguas, algunhas deles nos seus sistemas nas instalacións, ou no tema todo sanitario, por exemplo, todo o que está pasando coa enfermedade hemorráxica. Os datos que nos daba a propia Consellería hoxe son unha afectación importante na zona de Ourense, máis de 350 granxas afectadas por a hemorráxica, algún caso que está para analizar en Alfete, en Lugo e en Coruña, que de momento ainda non están os resultados confirmados. Entón, con esta cuestión nos levamos un pouquiño tempo preocupados porque non estamos vendo as medidas que se van tomar, nin cal vai ser a resposta da propia Consellería. Inicialmente, pareceu-nos positivo o feito que en algúns temas nos din que hai unha liña de traballo e que vamos seguir falando nas próximas semanas de como se concreta. Por exemplo, no tema da Ribeira Sacra seguimos moi preocupados porque hai aí un borrador de orden para que algunhas adegas se acollan á destilación de crisis. Esa destilación de crisis leva aparello compromisos porque terían que recoller unha parte da uva, terían que asumir uns compromisos en todo o que é precios e lei da cadea alimentaria, e parece ser que algunhas desas adegas non están sendo moi receptivas a acollerse a destilación de crisis e en ver unha solución real para esa ameaza de non recoller a uva, non? Entón, seguimos moi preocupados porque estamos falando, non sabemos os datos exactos, non nos facilitaron hoxe tampouco con exactitud dos datos, pero que o están falando de máis de 1 millón de kilos de uva sin recoller. O sea, estamos falando de cantidades moi importantes, probablemente xente, unha parte que seña viticultor profesional e incluso persoas novas que se incorporaron ao sector nos últimos tempos, que non che recollan a uva un ano, todos os gastos que incurres todo ese ano, a ver como sobrevives, non? Pensamos calquera que un ano teñamos sin soldo, pero incluso máis de estar sin soldo, asumindo os gastos todos que houve todo este ano de traballo, non? E despois, no tema da cuestión, por exemplo, do leite, hai, xa antes do cambio de titular de Consellería, nos dixeran que iban a crear un espacio que é o Observatorio do Sector Lácteo Galego, sigue estando aí un pouco en stand-by, que nos dixo, como este equipo novo que estaban mirando, pero non hai mesa do leite desde hai anos, que non se reúne. O observatorio era o foro onde se iba a crear un pouco de traballo neste sector, e parece que van retomalo, pero, que de momento co cambio que tuvo a Consellería non vai ser inmediato. Seguimos un pouco preocupados. A Consellería sí que nos dixo que estaba en interlocución con as industrias para intentar que non haxa ninguna granxa que lle deixen de recoller. Esperamos que eso seña así, non? Porque, ao final, estamos nunha sangría constante de granxas cada ano. Fai nada de tempo éramos 50.000, 30.000 granxas, así, fai moi pouquiños anos, e estamos en 5.000 granxas. Se ainda encima, os que están en activo, a parte deles, xa din que non les van recoller, un pouco esperemos que a industria neste sentido responda en dous planos, en manter a recollida do leite e a manter unhos precios
que señan que esta xente pode vivir do seu traballo, porque a caída de precios foi constante desde os últimos tempos e seguimos incomprensiblemente, pero sempre seguimos na mesma circunstancia de que o lugar onde peor se paga o leite de todo o Estado español sigue sendo Galicia. Non o podemos entender porque vendendo o mesmo produto que as mesmas calidades, porque temos que recibir sempre un precio menor polo noso produto. Pois é unha cousa que entendemos que tamén debe haber un compromiso por parte das industrias de non seguir presionando o sector. E no tema da hemorráxica, bueno, hai un borrador do Ministerio onde se prevé que poida haber axudas non só a cando hai un animal que morre por esta enfermidade, ou non só para danos, senón tamén para cubrir os gastos de medicación, de veterinarios, de desparasitar e por aí, pero para nosotros non podemos entender como din que a asignación ás comunidades ainda vai ser en novembro. Se se fai a asignación en novembro e despois ainda vai aquí a haber unha orden de axudas e uns procesos para que a xente tramite, se isto ten que estar axudicado en decembro, que nos están trasladando a Consellería e que non nos vai dar tempo. Entón, entendemos que ten que haber unha agilidade e unha interlocución entre as administracións para dar de solución a un problema que está sendo tan preocupante en moitas granxas. Insisto, máis de 350 granxas xa tenen o diagnóstico de que están lidiando con esa enfermidade, máis de 100 están pendientes da prova de laboratorio. Entendemos que ten que haber unha agilidade nestas cuestións. Desafortunadamente, as enfermedades non se van de vacacións, non? Entonces, pois, entendemos que ten que haber unha agilidade neste tipo de cuestións. E, bueno, falamos eso dun sector como da horta, que nos entendemos que está totalmente esquecido en Galicia, non hai ninguna actuación cando teñen perdas, pois polo clima, con todo o tema que está habendo de cambio do clima, de enfermidades e por aí. Falamos un poquinho de todas estas circunstancias que afectan aos distintos sectores e há unha cuestión tamén como relevo xeracional, non? Que é preocupante que máis dun 70% dos titulares están por enriba de 55 anos e para moita xente nova que podería haber unha opción neste sector, bueno, pues, tamén se encontra con muitas dificultades e aquí onde podemos poner a parte da administración para facilitar. Sobre a enfermidade hemorráxica, non sei cal era a petición concreta do sindicato e se propuxeron, por exemplo, que a Xunta adiante esas axudas ante a posibilidade de non chegar a tempo a concesión en decembro. Bueno, a realidade na que nos encontramos hoxe é que a hemorráxica xa tuvemos o ano pasado, era previsible que cas temperaturas altas do verán volverá a aparecer e encontrámonos cunha administración que non está preparada. De repente, hai toda unha circunstancia de vacacións e por aí, que incluso poucos veterinarios para ir aos lugares a facer as comprobacións desta enfermedade. Encontrámonos que esa falta de previsión en Ourense levou incluso a que houbera dificultade hasta para encontrar medicación para os animales. Encontrámonos que non hai nada claro de se vai haber apoio ás granxas e como vai ser. As granxas dice que vai costearse parte dos tratamentos veterinarios, non? E deses gastos, debería dicirse claramente para que a xente tamén acredite esas perdas que vai tendo e eses gastos, non? Entón, criticamos un pouco esa falta de información. Ahora, por exemplo, a partir de agora hai unha vacina disponible. É unha vacina nova, que en parte vai se probar, porque é unha vacina nova. É importante que os animales que desaparecen esa vacina non teñan síntomas. O perfecto xa sería que tuveran feito unha PCR a que non se vacine un animal que teña en activo a enfermidade. Isto implica medios, implica información, implica disponibilidade de profesionales para apoiar as granxas e tamén criterios claros de cales van ser os apoios que vai ter a xente para un momento tan grande, porque senón xa a dificultade, a desesperación é moi grande vendo animais enfermos, vendo que non se sabe moi ben como van a evolucionar, non? Chegando moitas veces chegan animais que morren, xa non é. Entón, polo menos ter información clara, saber cales son os apoios cos que vai contar o sector, e non pode ser que a xente que teña esta dificultade para encontrar a medicación para os seus animais.
E entón, ante esa petición que fan vostedes, tiveron un bo feedback da Xunta. Bueno, un pouco o que nos din, déronos a información das táboas que teñen eles de positivos e este tipo de cuestións, pero sí que seguimos con toda a preocupación, porque se nos din que a orden de convocatoria da Xunta ten que salir antes esa asignación de fondos do Ministerio, a asignación de fondos do Ministerio vai unha comisión sectorial que vai ser en novembro, se fan a comisión sectorial en novembro e fan en decembro ou en novembro, vamos, é que o que nos está dicindo a Xunta é que ao mellor nin lles dá tempo, entonces ainda vamos máis preocupados para alá. Se non lles dá tempo, vanlles permitir certificar xa cando entre o ano novo, o sea, nós vamos recibir con claridade unha demora en respostas ao problema que temos, non? Pero se convocan en novembro e non lles dá tempo no que vai de ano, non temos nin seguridade de que poidan empregar os fondos para o ano que entra. Porque se supón que esos fondos teñen que gastarse co ano. Neste momento a Administración galega non ten seguridade por parte do Ministerio de que poidan gastarse se non dá tempo neste ano e a principios do 2025. Entonces, non sabemos cando van a asignar os fondos, e se os asignan, se van facer un mecanismo que día tempo a gastalos. Que esta descoordinación non podemos tela. É dicir, aquí entendo que entre o Ministerio e a propia Xunta tenen que ter claridade nas medidas que se van poner en riba da mesa e que nos procesos seña posible que cheguen ao sector, porque senón non nos vale de nada. Entendo que o que está facendo a Xunta é poñer a pelota no tellado do Goberno Central. Que responsabilidade ten a Xunta aquí? É dicir, que concretamente que é o que lle pide o Sindicato Labrego Galego que faga? Porque uns por outros están sin barrer, non? Pois totalmente, eu creo que a valoración é precisamente esa, porque a Xunta cos seus fondos propios, pois entendo que pode sacar unha orden neste momento para dar solución, e o que non nos vai a que espere a novembro, e en novembro non haxa claridade, ou ben que o Ministerio resolva de unha inmediatez a situación de que fondos vai recibir Galicia. Estas axudas o Ministerio anunciounos en xuño, no mes de xuño. Estamos en agosto, non tenemos todo máximo suficiente para dicir a asignación que se lle fai a Galicia. Como inmediatez esa que a orden para este ano. Se non é así, pois non vale que a excusa sea de poñer toda a responsabilidade noutra administración, pois terán que sacar con fondos propios e con garantías de que as axudas chegan este ano. Se la administración por uns e por outros. Bueno, temos que decir que xa o propio feito, non? Desde que houve cambio de goberno, que tivéramos unha entrevista no mes de abril, e a entrevista xa chegue en agosto, pois a verdade é que para nosotros é un síntoma de que este funcionamento non é adecuado nin é áxil. Bueno, esperemos que se corrixa, pero realmente sí que nos sentimos frustrados con problemas tan grandes encima da mesa sen resposta. En tanto, outro dos planos ao que facías referencia, o tema da non recollida da auga na Ribeira Sacra, cal é a proposta ao Sindicato Labrego Galego? Chega con esa vía da destilación ou habería que implementar algo máis? Nosotros, primeiro, levamos tamén meses con este tema, porque esta alerta xa empezou a saltar hai un tempo. Aí había como varias cuestións, non? Unhas que son de medio plazo e outras que son inmediatas. As de medio plazo, nosotros levamos tempo criticando que se utilicen a maior cantidad dos fondos de reestructuración do dinero a financiarles a grandes grupos de adegas novas plantacións. Se non hai salida para o viño tinto, e isto parece que é unha circunstancia que afecta non só en Galicia, senón en Francia están arrincando cepas, en outras partes do Estado español non ten sentido que se financien novas plantacións, grandes plantacións, a grandes grupos de adegas, non? A segunda cuestión é toda esta xente nova que fixo investimento, que se incorporou, que é o seu medio fundamental de vida, nós pedimos que se habiliten axudas para non deixarlos caer nun momento como era outro. Habería que revisar moito o capítulo de promoción. Aquí faise moito fincapé en facer presencia, estar presentes en grandes feiras para a exportación. Nos entendemos que hai un marxen para promocionar
os nosos produtos aquí. Bueno, de feito, cando foi o do COVID, nós vimos unha campaña moi intensa de promoción dos produtos aquí ante aquela dificultade que houve de peche de locales de hostelería e de dificultade. Entón, por aí tamén vemos que hai marxen de traballo. E despois, o tema da destilación de grise, eu creo que non se debe permitir que unha adega, pues, así de maneira tan gratuita, non se apoie unha medida, aunque haxa que apoialos, bueno, pues ao mellor se compraron unha uva a un precio superior e agora se a mandan para destilación vai a un precio que está totalmente estipulado polo Ministerio, que é de €1, bueno, pues polo feito de non asumir compromisos de recollida, de non estar suxeito a controles de cadea alimentaria que diga que directamente non vai bueno, pues, coller esa posibilidade de destilación e simplemente que non recolle uva, pues parecenos moi irresponsable. Parecenos que deben utilizar todos os métodos que teñen para recoller a uva e para garantizar que os productores pues, non perdan o seu medio de vida. Decir, bueno, pues non, vamos quedar coa uva almacenada, pues eu creo que esas adegas incluso deberían ser penalizadas nos fondos que reciben no futuro se deixan toda a uva sen recoller a hora que teñen. Unha última pregunta, cal é o sentimento que hai con todos estes problemas de arriba da mesa, cal é o sentimento que hai agora en o sector agrario? Pois eu creo que é un sector bastante de desánimo, non? Porque todos son incrementos de exixencias, pois cando unhas movilizacións aí atrás, querían pedir a maiores de toda esta burocracia que hai hoxe, un veterinario de explotación a maiores, un cuaderno digital a maiores, non sei quantas máis cuestións de burocracia. Entón, cada vez son máis exixencias burocráticas, algunhas incumplibles. En concreto, o veterinario de explotación, o que nos di a Xunta é que tuvo un problema importante hasta para ter veterinario que a propia Xunta para vacinar. Entón, vemos esa dificultade, vemos pues, a evidencia do problema dos precios destas enfermidades que sufre o sector, pero, bueno, en vez de dar respostas, pues, cada vez son máis as exixencias de burocracia e de dificultades. Entón, eu creo que hai un sentimento grande de desánimo no sector. Gracias.